casa onde se teñen os animais, normalmente, pues, eso es unha construcción pequena ao pé da casa para gardar os animais, como lle chaman? Antes chamábamos unha corte. Unha corte. Uh-huh. Outro día, non onte. Para guardar o alimento dos animales, chamábamos de palleiro. O palleiro, uh-huh. Efectivamente. Normalmente son completamente pechados ou son abertos? Son cubertos e... No, no, bueno, máis ben pechados. Pechados. Claro, que aquí fai moito frío. Sí. Preguntar, que o Cesario falou que nos anos 80 e tal beba a hoja de traída. Sí, entre os dous fomos os que... Efectivamente. Estamos. E antes deso, como se arreglaban? Pois mira, nós temos unha fonte aquí mesmo na... que non nos fixaste. Pois agora puxen unha porta. Antes non me fixei, non... No, no fondo da escaleira hai unha fonte. Ajá. Nos tiñamos esa aí. E logo había outra arriba, porque a miña señora vivía na lá arriba aí, e no alto do pueblo, uh-huh. E onde foi agora meter as pitas. Entonces ali había outra fonte, incluso secou, e agora buscámola, porque desviou o canal para outro lado. E buscámola e volve a botar, como sempre. E entonces toda esa zona de esos veciños de arriba servíanse daquela fonte. E entonces hai outra lá no medio do pueblo que a viste, non? Sí, esa sí. Bueno, pues esa era para todos os veciños dali. E nós servíamonos desta de aquí. Uh-huh. E como iban buscar a hoja a fonte? Que usaban a traela? Levaban chunes, olas, hasta lle chamaban olas, que eran de barro. Ah. De me acordo, a miña mãe era, perdone, que viva unha ola, e puña un chisme así, e traía a cabeza. Traía na cabeza. Xa non se ve iso, antes as señoras levaban as cousas na cabeza. Era ñequilla. Pero era capaz que corría con ela, Sí, sí. Eu sempre me maravillei con iso. Pois aquilo, aquela cousa na cabeza, que aquela ola era moi redonda, e despois tiña un cu moi estreitinho, así, non? Pois ela puña, sin nada na cabeza, igual, puña na cabeza e marchaba. Nada, non me caía. E agora din, pon calquera cousa na cabeza e din, ai, que se pon mal da coluna. Resulta que ela morreu de 98 anos, e non tiña nada. Supoño que hai que saber colocalo tamén para que veña o peso ao dito, sabe? Eu que sei. A xente tamén era máis dura. Así rapidiño, por exemplo. Iso aí é unha? Unha porta. Unha porta. Se eu entro, abro a porta. Abro e despois? Cerras. Cerras. E se non abrir, vou... Abrir e cerrar. E se non vou sair xa de casa? Pues echar. O pechar ou estar dentro da casa, non son... Vale, entón unha cousa é cerrar, que... Sí. Pechar é xa con chave, ou... Pechar, con... sí, pechar, claro, pechar. Claro, pechar. Vale, moi ben. Sí. Isto aquí é unha... Unha parede. Non é pared, é parede. É unha parede. Sí. Que máis? O que usamos para barrer? Un cepillo, unha escoba, un... Uh-huh. E antigamente, cando eran feitas de xesta ou... Sí. Unha vasoira. Non chamamos ver? Sí. Era unha vasoira. Pero, é dicir, aquelas eran vasoiras e as novas que son de... A vasoira moito, porque en portugués tamén unha vasoira. Sí, sí que é, sí. Vasoira, sí. Sí que é. Sí. Que máis? Onde nos vemos? Pa peinarnos ou lavar os dentes? Un espello, eso. Un espello. Pa cortar? Un tiseiro. Para lavar as maus? A hoja, Agua e xabón, o que te tiras. Que máis? O que se compra na farmacia para desinfectar unha ferida ou calquera cousa? Bueno, necromina, un... O que é máis fuerte, alcohol, que pica? Como é? Alcohol. Alcohol. Isto non, porque isto xa é un sofá. Pero bueno, normalmente onde nos sentamos unha... Unha silla. E se non ten o respaldo? Se é solo... Pois unha banqueta. Unha banqueta. Banqueta para uno, e depois para un e para varios bancos. Vale. Se me rompe aquí ou por aquí, teño... Na costura. Coser, non? Coser, na costura. E como... Que uso para coser? Fío. Fío? E unha agulla. Ah, moi ben. Porque hai sitios que din liña, como en Portugal. Ah, é fío. Sí, fío.
Que máis? Bueno, as cousas que poñemos na mesa xa falamos un pouco, que era o tenedor, o cuchillo, a cuchara. Que máis poñemos na mesa? Unha fuente, un plato, unha taza, un que dixemos xa antes. E pa... servilleta. E pa o viño? Un vaso. Sí, pero pa todos, pa... Unha xarra de viño, que é? Unha xarra. Unha xarra. Unha xarra d'agua, unha xarra de viño, pero sí, bueno. Sí, hai quen di caneco, hai quen di... Sí, bueno, xarra, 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 xarra. Que é Portugal, me parece. Sí, é máis palá. Portugal é un cané. Unha caneca. Unha caneca, sí. Unha caneca, sí, pode ser. E como se facía? Non sei se hoxe seguirá sendo igual. As comidas no día. Quero dicir, a xente levantábase e antes de ir traballar tomabas algunha cousa ou paraban a media maña, como era? Como era? Bueno, eso depende, había xente depende que tomaba mellor un café, un leite e despois levaban para lá para comer, fora queixo, xamón, casa, chourizo. Casa sempre comíamos ao primeiro de ser, sempre. Sí, bueno, pero tomabas un café. E como lle chamaban a iso? Un... O almorzo. O almorzo. Sí. E o do mediodía? Xantar. Xantar. E a cena? A merendar ou a cena, xa dixen que pues, quería dicir a noite. E na tarde, se se facía, merendar. Era merendar, merendar. ¿No? Merendar. Sí. Vale, estas son rapidiñas tamén, son partes do corpo humano. Normalmente non hai moita variación con estas palabras, con esas palabras casi pero, igual. Pero, sí, pero bueno, é por saber tamén un pouco como se pronuncia isto. E a miña, a que? A cabeza, non? A cabeza. Tamén pa canjas ou por aí xa non é cabeza, xa é cabeza. Ah, claro, le van a... por eso, cabeza. Sí, sí, por eso se pregunta. É a mesma palabra, pero xa ten aquel... Sí, sí. Despois, o co que vemos... Xoios. Vale. É un só, é un... un é dicir, os dous son dous ollos. Un é un... Un ollo. Un ollo. Un viro... Non sei se, se lle dicen virullo ou se leva un ollo. Virullo é un que entrou os ollos. E o que só ten, o que só ve por un? Tamén debe de... E xa... Sí, eu teño entendido, virullo, pero a mellor non é. Pois pode, non, pode ser, eh? Pode a mellor non é. Pode ser. Porque non, claro, non. Esta pel, cando pechamos, non? Que é a que tapa... O párpado. O párpado. E o puntiño negro, que está no medio... A meniña do ollo, non? A meniña do ollo. Eso tamén entón é como en Portugal. Sí. O hai quen di pupila, hai quen di tal, sí, pero bueno, menina do ollo. Sí, sí. Pa morder? Trincar, poder dicir trincar. Morder, trincar, poder dicir trincar. Sí, pero co que mordemos? Ah, por dentes, o que mordemos, claro. E onde van os dentes metidos, esta carniña aquí? Encía. Que máis? Isto é unha? Unha. E as dúas son as miñas? Dúas maus. Dúas maus. Dúas maus. A iso tamén hai quen di, por exemplo, tamén en casa, a man. Sí, aquí son as maus. Sí, sí, aquí sí. Son as maus. Sí, sí. Que máis? Estos son os... Os dedos. Os dedos da mau. E os nomes deles, acórdanse? Ou tiñan algunha canción, este non sei que... Es que tal, se acorda de como se chamaba os dedos. Era Nique, Miñique... Xa non me acordo de eso. Xa non se acorda. E o de furabolos, sí, non sei sí, que. Sí, de furabolos, mata piollos, eu que sei. Cuña, cuña. Este era o mata piollos. Este. E este era o furabolo. E este era o sacatripas, ben, aí tiñan aí para unha cosa que houve. Xa non as encadixo. O sacatripas. Está ben, este sí que nunca ouvida. Este chamadanlle miudiño, miudiño, ou algo así, non? Que máis? Aquí debaixo, esta parte aquí... Chamámoslle... Subaco... E o que coida da nosa saúde? Se chamámoslle o médico. O médico. Antigamente chamábase médico tamén, ou doutor, ou... No, era médico. Médico. Era curandeiro, tamén había curandeiro. E non sabía daquela. Si, sí, bueno. Si, sí, normalmente por cada parroquia ou cal tal, sí. Sempre había alguén que sabía máis daquelas cousas. Que máis? Dixeron que tiñen en Barcelona vivindo dous fillos. Dous fillos. Vale, entón,
dicir, cando se ten descendencia, no, o matrimonio ten fillos. Se só fora un, sería o seu? O meu fillo. Se fora unha nena, sería a súa? Filla. Vale. Se foran dos nenos, serían os seus fillos, e se dúas nenas? Pois son dúas fillas. Dúas fillas, moi ben. Estas preguntas son así un pouco tal, pero é para coñecer a pronuncia ben das cousas. Certo. Cando unha muller está esperando un fillo, está... embarazada. Embarazada. Non sei que é embarazada. E un animal? Preñado. Preñada. Entón teñen esa distinción. Que máis? Dous fillos dun mesmo matrimonio, non? Son irmãos. Son irmãos. E se son nenas? Irmás. Irmás. Entón, un sería o meu irmão, claro, e unha sería a miña irmá. Efectivamente. Moi ben. O pai do meu pai é o meu? É o meu pai. No, o pai dele. Abuelo, abuelo. O pai, abuelo, claro. E a mãe? É abuelo. E os dous son os meus? Abuelos. E ao revés? Os fillos, o si, do seu fillo son os seus? Netos. Se fora un só, sería o seu? Un neto. E se fora unha nena? Unha neta. Ajá, moi ben. Que máis? Os pais da súa muller, o pai da súa muller era o seu? Non. Non. Si, o, é dicir... Vamos a ver. O seu pai? O sogro, non? Iso, iso, iso. Sogro. O seu pai era o seu sogro? Sogro, si. E a súa mãe era a súa? Sogra. E os dous? Sogros. Vale. Sí. Que máis? Os fillos que teñen os tres son nenos, son homes. E unha muller. Os cuatro, a muller vive aquí. Entón... Pois orens. Ah, é verdad. O que casou ca súa filla é o xenro. É o xenro, sí. E as mulleres dos seus fillos son as súas? Nora. Ou a muller do seu fillo é a súa? Nora. Nora. Moi ben. Xa estamos xusto no final de todo. Imagino que a maneira en que se relacionaban os mozos e as mozas na altura non era igual que como é hoxe. Como se coñecían, como se trataban? Eso, non sei, o que vemos agora é distinto. Antes, se a súa máis longe unha muller, ni podía tocar ningún homem. E Dios te libre, unha muller tuvera... Solo fora criticada, así internado con home. Si, bueno, pero sei outra cosa. Tu erno, pois, xa sabes que xa non é da importante, non? Ninguna. Pois antes non. E despois que non tuveron filho. Se tuveron filho, xa se quedaba con home. Non sei máis tanto por o que é. Bueno, era así a... Era así a sociedade. E cando, bueno, empezaban a andar xuntos e tal, como lle chamaban? Mozos, eran mozos. Uh-huh. E se decidían casar? Pois nada, se nos casaban, non era. E tiñan aquel costume de ir á casa dos pais? Nada, claro, que dila, claro. Ainda facían iso. Bueno, porque hoxe tamén iso, hoxe non se fai. Non, casi tampouco, pero antes si sí, facía. Era máis de vello aí. Non, pero era de vello. Vale. E como se celebraban as bodas? Como foi a súa, por exemplo? Tamén é unha cousa que cambiou, familiar, non? Familiar, foi unha cousa familiar. Na casa non sigo os hoteles como hoxe. Uh-huh. Marchámonos despois de unha día, fomos para Vigo. Sí, bueno, pero... Estamos che falando de... 50... 55 anos. Ah, xa fixeron as de ouro. Xa. Fixemos as de ouro. Ela tiña 18 anos cando se casou. Eu 24. Xa choveu. Xa choveu. Sí. Agora xa estou nos 80. Así que... Agora xa nos quedan poucos telediarios. Bueno, okay. Esperemos que sí. Okay. E que máis? Bueno, xa o pasamos. Antes dixo, xa son as últimas que quero preguntar, así de palabrinhas específicas e tal. Antes dixo que acabando a noite ven o romper do día, non? Sí. Dixo así, cando falaba de que ian así, acojando. Ese momento de romper do día, ainda non se ve o sol, non? Non. E cando xa se ve o sol, como... Xa ven a luz do día, xa ven a luz do día.
xa rompeu o día, dúas cousas. Rompeu o día, vale. E despois chega xa a mañá. Claro, a mañá. Despois... Ven a noite. O mediodía, uh-huh. E despois ven a tarde e a noite. Claro. E entre a tarde e a noite, tamén, cando xa empeza así a tarde... A escurecer. A escurecer, chama. Uh-huh. Vale. Se empeza a escurecer. Moi ben. Pois...